Moi ben. Don Prudencio, Moi boa noite. tenos que contratar para as festas Que tal? patronais de... Por mí xa están contratados, Moi ben, e Aquilino onde voi? Pois non sei, Marchóuselle. tiña que estar aquí e non sei onde se mete. Aquilino! Aí está, estaba saudando a... Estaba saudando. Estaba saudando ¿Qué tal? ao grupo. Que moi? Prudencio. Que traes aí metido? Traigo algo para usted, don Prudencio. Ah, vale. Cala, non me descubra só. Cala a boca. Que pasou? Que pasou? Tiña con un paquete Mira aí. que lle traigo. Que traes? Unha pelota. A pelota de fútbol do neno da parroquia. Non te sigo, Aquilino. Sí, que non quería quitarlle usted a pelota ao neno da parroquia. Que sí, que leva todo o día que onte ainda non lle estuvo berrando, que non quería que xogaran ali, que estaban xogando fútbol no adro da igrexa. Quen? Eu? Non. Oi, don Prudencio, como estamos aquí, como non berrei. estamos? Pero non se acorda que ainda lle estuvo berrando, que ainda lle dixo non quero que me xogades aquí, que ainda a semana pasada me rompestes o cristal da sacristía. É imposible, Aquilino, imposible. Como ia dicirlle aos nenos iso? Non, pero vamos a ver, o tonto que China, ainda media hora máis tarde, os nenos recuncaron, seguiron xogando, e nos te lle dixo, pero vamos a ver, saliu da sacristía, todo cabreado, vamos a ver, aquí como hai que decir as causas, son o tonto que o que, como vos coña a pelota, vou a pinchar, entendido? Non puido ser eu, Aquilino, non E puido aquí ser. ten a pelota, veña, a pinchala. Pero, A pinchala, home, veña, pero como vou pinchar eu a pelota dos nenos da parroquia? Vale, Tiene claro, unas yo a pes- navalla, meto yo a navalla. Quítame aquí. Calloso, ti non ten a navalla. Ti non andas con Non navalla. non se pincha pelota ninguna. Bueno, pois xa está, pero non se Como pincha vas pinchar a pelota. pelota aos nenos? Pa unha pelota que teñen... Eu de verdade que usted non o entendo, Eu a usted non o entendo, porque usted era o que decía. Todos os nenos da parroquia son os desgraciados, uns maleducados, uns sinvergüenzas, uns fillos Fillos de Deus! De Deus! Eu dixen fillos de Deus, De Deus. Non nos confundamos, Xa está. Espera, a ver. Usted gana, da igual. Aquilino, tiene unhas pesas ou que? Que? A ver, métesme aquí en vergonza diante de todo o mundo. Hoxe, un día dedicado a UNICEF, e verme ti conquillando berrando eu os nenos da parroquia. Tiene unhas pesas ou que? Eu que sabía que hoxe era un día... Que pasa, hoxe rejalan nenos ou que? No, Non, que pasou logo? É que eu non sei que día hoxe, que sei que non me entero. Pero tiene unhas pesas, así nos vai, así nos vai. Non te deras nunca de nada e así nos vai. Antes está, non se preocupe que arreglou. O que? Arrasar o que? Sabe unha cousa, don Prudencio? Que cousa? Sabe usted para que é esta pelota? Non sei para que Pois esta pelota, esta Aquilino. pelota é porque vamos xogar un partido benéfico Que? con todos os nenos da parroquia. Ah, a xogar usted máis eu con todos os nenos da parroquia. Sí. Os tres nenos que temos ali. Vamos xogar un partido de fútbol este sábado no adro da igrexa. Que lle parece? Nós contra eles. Nós contra ele, logo, como é? Vamos. Vamos llegar a unha paliza. Bueno, vamos xogar deportivamente contra Pero, os tres nenos. a ver, xogar ao fútbol, a ver, ti... Usted máis eu. Usted de porteiro e eu de dianteiro. Pero, a ver, por que eu de porteiro, Por que eu de porteiro? Eu onde mellor xogo é adiante. O que? Que a barriga que ten? Así ocupa a portería, A ver, a máis ti adiante... Ti non sabes xogar ao fútbol, aquí Que? non ten Que ni non idea. sei, que? Que non sabes xogar ao fútbol, ti. Quieto, a ver Que se veo iso? A ver se vai a la gente. Mire. Oche! Vaya de la gente. Teño un dominio da pelota. Non tens ni idea, tú esa casualidade. Anda que non sei eu tocar a pelota. Bueno, a pelota, non a... Bueno, hombre. Non digas parvadas, home. Que non tens nin idea, Que non teño nin idea. Eu xogo adiante. Pregunte os chavales. Que chavales? Quen foi o que a semana pasada marcou o gol da vitória xogando cos chavales? Que gol? De que falas? Aquí, un servidor. De que fala? Eu nin que fora cristiano. Como? Como que non é cristiano? Cristiano Ronaldo, coño. Pensei que... Poñeme cos chavales. Pensei que Aquilo decía de cristiano, sabes? Era unha virguería. Foi o que marcou o gol da vitória no último minuto. Pero, no último... De que falas? No último minuto, porque depois perdemos a pelota e xa non podemos seguir xogando. Non entendo, Aquilino, non entendo. Oi, que carallo. Último minuto. Sí. Bueno, final do partido, máis ou menos porque estamos cansados. Eu, pelota aquí.
Vamos pensar que a pelota corre. Eu vou pola banda dereita, vou correndo. Arrímase o Filipe Lucho, mete un mandarriazo manteiro para Ao conto. Coño, acerco a portería. Estaba o fillo de Carmucha na portería. Si, que ao conto, dalle. Pero teño que narrar ben a... Dá, yo, que non temos tempo, veña, dá. Entón, coño, armo ben a perna. Engancho a pelota. Doulle un punto... Non lle vou tirar tranquilo. Espera, voulle largar un punteirolo. E ela vai a pelota. Vai direitinho con... Ainda non chegou lá. Vai direitinho contra a escuadra, Despois vira para o outro lado, porque lle di un efecto. Entra polo gol, entra pola escuadra toda, fija a pelota e... Tanda! Da contraventada da sacristía. Agora sí. E aí... Como? Espera. Como que dá contra o cristal da ventana da sacristía? Non nos quedemos con eses detalles tampouco co golazo que eu metín. Porque estamos nos fijando no cristal cando o detalle usted tiña que mirar... Entón foches ti o que rompeches o cristal? O fillo de Carmucha tamén lle tocou algo co dedo salir no final. Eu pensando que foran os nenos, Aquilino. Para os nenos cargaos o demo, Os nenos cargaos o demo. Por favor. Desgraciado. Sempre igual. Don Prudencio e Aquilino e as súas cousas que pasan xusto por diante desa zona do Caribe e da salsa xitana que esta noite nos chega ata aquí.